Ola, benvidos a este novo faladoiro Un faladoiro que hoxe vamos a centrar na cidade da cultura Na cidade da cultura nesa xenda tan extensa que ten Con eventos e con moitas cousas que hoxe estes tres convidados Que temos nos plató van nos no contar sobre todo Anxo Lorenzo, director xeral de Política Cultural Benvido Grazas. Benvido e ademais creo que tócalle a vostede encher ese ese eses edific, eses ese edificios de de cousas, non? Non de cousas materiais, pero si de, bueno, de cousas materiais tamén, pero un pouco de todo, sí, non? Si, bueno, a palabra encher de cousas, non esa non é a idea, evidentemente, non? É, desde que naceu a Cidade da Cultura, desde que comezou a súa actividade, que vai facer agora nove anos aí en Xaneiro do ano 2011 a idea da cidade da cultura é poder establecer unha serie de liñas de traballo eh de diferentes aspectos, principalmente o aspecto cultural dado que é a Cidade da Cultura de Galicia, pero tamén doutros do aspectos da que teñen que ver coa produción cultural e creativa de de Galicia, a partir da folla de ruta que se estableceu un ano despois, no ano 12, co primeiro plan estratégico da Cidade da Cultura, é dicir, un conxunto de liñas de traballo eh da cultura, da creación e despois Tamén se foron engadindo outros aspectos non menos importantes que pues supoño comentaremos Vamos a falar deles, e sobre todo dos deste, dos deste ano que está que está por rematar. Está tamén con nós Paula Cabaleiro, comisaria e gestora cultural. Eh benvida Paula. Eh ti estás agora con unha obra eh con reveladas na paisaxe, é así, non? Si, sí, moi boas. Moi boas. Eh Manuel Gago, con unha exposición, podíamos, bueno, xornalista, escritor e tamén comisario. Podemos decir que é unha exposición estrela. Eh Galicia un relato no mundo. Sí, empezamos hai prácticamente un mes, eh a verdade, bueno, pois pues que está empezando a andar, estamos moi contentos por agora. Bueno, xa xa leva algún tempo, creo que va a estar hasta 12 de Hasta 12 de abril. Eh a tua Paula hasta 5 de xaneiro. xaneiro. Bueno, uaxa, xa, a tua xa lle queda pouquiño, temos que non quen non a ve eh non a non a vida, ten que ir porque desde logo te... despois decimos o, o misterio que que ten esa esa exposición. Bueno, señor Lorenzo, empezamos por vostede porque digamos que como de, como comentei antes, é o que ten que encher, encher de actos esa esos edificios. Fágame unha análise de todo o que se fixe este ano na Cidade da Cultura, ao longo do 2019. Ben, a, a Cidade da Cultura ten, eh, como dicía antes, diferentes liñas de programación, liñas de actividade, eh principiando basicamente pola actividade cultural que o, o que lle dá evidentemente característica a Cidade da Cultura eh, hai xa un conxunto de actividades e eh, de programacións que se realizan de maneira periódica ao longo, do, ao longo destes últimos anos. Tamén é certo que pouco a pouco a programación da cidade de e cultura foise consolidando, tamén utilizando a prova e o erro, e vendo aquilo que funcionaba e aquilo que tiña sentido para facer desde, desde Galicia, desde, desde Compostela, eh, tendo en conta os públicos tamén os que, os que van dirixidos. Non? Entón, na programación cultural temos por unha banda unha, unha actividade regular, que é a que ten que ver co Arquivo e co Biblioteca de Galicia, que están situados na, no edificio, nun dos edificios da DCA Cultura de Galicia, eh, son do, eh, as dúas cabeceiras do sistema bibliotecario e arquivístico de Galicia, e eh, realizan tamén ali parte da súa actividade. Temos unha sala de lectura, por certo, que vai ser unha das máis demandadas de, de Compostela, eh, entre opositores e estudantes, pues porque é fácil é de aparcar, é cómoda, eh, ten unha wifi que funciona moi ben, e que ten recursos, por lo tanto, para os eh, servizos que ofrecer compostela. Eh, eh, temos tamén eh, en fronte do, do edificio de biblioteca do arquivo o centro de emprendemento, o CEM un lugar eh, polo que pasan todos os anos eh, alrededor de 100 proxectos creativos onde temos un coworking de cultural creativo, temos un vivero de empresas E temos tamén unha serie de empresas tecnolóxicas que están situadas, de base tecnolóxica, que están situadas ali no, no CEM para desenvolver as súas, eh, o seu apoio a diferentes tipos de empresas, a startups eh, e empresas tradicionais galegas. Eso o CEM. Depois, por trasladarnos o resto de edificios, temos o Museo Centro Gallas, onde efectivamente... Do que pues, desta exposición de, de Manuel Gago. exposición, o Museo Centro Gallas é un, é un centro basicamente pensado para exposicións, tamén para máis actividades, no, no, no museo realizase moitas actividades de todo tipo, porque é un museo centro gallés, non é exactamente un museo, obviamente, non ten colección, alberga exposicións temporais, e pois moitas outras actividades porque ten espazo para, para poder albergalas. Efectivamente, a exposición central deste ano é a exposición que comisariou Manuel Gago, Sei Galicia, un relato no mundo, que pois, en un mes e dous días pois leva máis de 12.000 visitas. xa que estamos falando dela, voulle preguntar a, a, a Manuel, Que ventaxas tivo montar esta exposición nese espazo? Porque non sei se si, si eh, as pezas foron seleccionadas para ese espazo ou ese espazo demandou unhas pezas. Non sei se si me, expliquei, se si me explico moi ben. Porque non sei se si se poderia facer en outro lugar. Que sí, no ese. Eh, bueno, é que ten en conta que nos traemos pezas de moitísimos lugares diferentes, se a máis plantezaba como unha exposición de gran formato, de percorrido, entón, realmente en Galicia é, é difícil atopar espazos que nos permitisen, digamos, plantezarnos, pois, a cantidad de metros cuadrados, o número de pezas, e un pouco a ambición desde o punto de vista escénico da de, de, de exposición. E despois tamén que permitiran pois, toda unha serie de requerimentos técnicos, desde control de temperatura ambiental, seguridades, sensores... É dicir, toda unha serie de, de requerimentos que nos fan moitas veces o que son as propiedades das pezas, as diferentes institucións do mundo eh, e que nos permitían un pouco presentar. Pero, ademais, eh, durante a exposición que a xestión, digamos, eh, das pezas en, en museos de, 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 tanto de Europa como de América foi unha xestión complexa, eh, eu descubrín que, ademais, que o Museo Gayas funcionaba con unha carta de presentación excelente. É dicir, eh O propio museo, a súa arquitectura, o proxecto eh, da cidade, abría un espazo para, para moi fa, digamos, nos permitía, era unha especie como de carta de presentación. Era como que presenta a súa carta e unha carta que causa moi boa impresión ao empezar. Entón, axudaba moitísimo eh, como punto de partida das negociacións, co cual eh, realmente atopamos moitas ventasas. Tanto desde que é un espacio moi amplio que nos permite, de alguma forma, imaginar cousas moi diferentes a hora de plasmalas ali, como tamén, digamos, polo eh, polo aval que representaba a súa arquitectura e, o, digamos, o, a súa infraestructura a hora de ofrecer, digamos, de negociar, digamos, o, o traslado e a entrada de pezas. Por eso, porque hai determinadas pezas que ali resaltan máis, digamos, eh, pola situación, porque ten moito espazo, Eh, o que nos permite eh, ese espazo é, de, de alguna forma, decidir como queremos representar a peza. É dicir, que a arquitectura non se un problema, senón que se é eso a unha virtude. É dicir, entón, eh, digamos, a configuración das dúas salas nas que está a, a exposición nos daba marxe para poder plantear cousas moi diferentes, é dicir, por exemplo na primeira planta eh, temos desde eh, un espacio que de alguma forma recrea un pouco unha cura un templo romano hasta unha, unha pequena pinacoteca, incluso hasta temos algo que recorda os búnkeres da Segunda Guerra Mundial, entón eh, todo eso permite, a unho poucas salas en Galicia ou non conocen unha que nos permite xogar con todo eso, incluso a propia es a estructura da, da segunda planta eh que parece algunha forma un barco nos permitiu recrear un barco eh un transatlántico dos que digamos cruzaban eh unha Europa e América nos anos 50 que permitía conectar emigrantes entre sí. Entón eh, eh todo digamos as salas nos permitían un tremendo xogo eh que desde logo foi unha das cousas máis apasionantes á hora de deseñar a exposición. Entón nesse sentido, claro, as pezas lucen porque podemos ter bastante control sobre como queremos que esas pezas estén pantesadas e dispostas no, na sala. E despois do Museo de Gaias, que máis temos? Que máis temos para exponer? Bueno, eu comentaría tamén, por exemplo, o Bosque de Galicia. É dicir que aí Madre. houve unha... Cando se fixo o plan estratégico no 12, había unha liña vinculada co espazo natural. Pero a verdade é que a idea do Bosque de Galicia foi medrando pouco a pouco. Tampouco foi unha idea, recordo, cando fixemos o plan estratégico do no 12, tampouco era algo que estivera totalmente claro. Parecíanos que, obviamente, con, con esa cantidad de hectáreas e de terreo, ademais, tan tan espectacular no contorno de Santiago había que había que facer. E a Lagoa. A Lagoa é moi posterior, descubrimento da de Lagoa. Pero a Lagoa é maravillosa. O parque da Lagoa que está no barrio do Viso, na parte superior, eso foi un descubrimento posterior porque a Lagoa estaba absolutamente tupida, o sea, non se vía. A xente dicíanos que había unha Lagoa ali, pero non se vía porque estaba cheo de, Ben, a recuperación supuxo foi magnífico descubrir e... un espazo no que no que se poden facer moitas moitas cousas. si, sí, sí, por suposto que si. Sí. Igual que o, o Sardín do o Sardín literario, que era o espazo que quedara eh valeiro polo quinto edificio que estaba previsto na Ceda Cultura, pues bueno, convertémolo nun Sardín, nunha intervención paisaxística que fixo a Fundación Juana de Vega, a decir que e despois o Sardín do Teatro, que tamén ese oco que estaba previsto para o sexto edificio, pois pues, efectivamente unha recuperación co cal bueno, e despois o proxecto da, do Bosque de Galicia, que é unha recuperación dun, dun terreo, eh, dun bosque, pro disfrute de todo o mundo e, e con, coas diferentes fases que imos pasando dos estes anos de repobación. En, esta, en esta parte de, de fora, en esta parte, digamos, natural, está a exposición de reveladas na paisaxe, da que ti eres comisaria dunha das pezas. Fálame un poquinho dela. Como podes encaixar esa peza eh, no, no espazo exterior? Pois, reveladas na paisaxe, este 2019 afrontaba a súa segunda edición eh, Fomos propostas tres comisarias, eh, Sara Donoso, Montse Piz e eu mesma Para poder eh, elixir a tres artistas para facer eh, instalacións específicas Nese espazo exterior da cidade da cultura, entendendo que eh o bosque de Galicia era un unha das propostas, incluído tamén ese sardín literario e algunhas das dos espazos que por, que entre eles discorrían. Eh da casualidade de que este ano pois as tres comisarias decidimos eh por espazo bastante preto, unhas pezas de outras e que de feito fan un percorrido entre elas eh no sardín literario eh, pero que, bueno, que esa, esa relación entre a, a, a propia arquitectura da cidade da cultura eh, o propio espazo natural do Monte do Gallás e a cidade de Santiago de Compostela que por a súa vista directa pois pues, tamén é protagonista deste espazo eh, creo que é latente, visible, é visible e protagonista nas, nas tres pezas No meu caso, eh, por facer eh, unha peza cunha artista española, pero cun, cun corte internacional, como é Alicia Framis, que xa tivo relación con Santiago de Compostela fai uns anos cun proxecto que precisamente fixemos coa súa de Xunta de Galicia, en cuarto público. E a verdade é que ela se interesou moito polo proxecto, coñecía bastante esa eh, o Monte Gallás, Eh, quería facer, tivo claro, dende o primeiro momento, queríamos facer unha peza interactiva co, coa xente, coas peregrinas e peregrinos que chegan a Compostela, pero con, tamén con toda a ciudadanía que se pudiese achegar. Por iso naceu esta, esta peza que se chama Deis aquí os teus medos, que é unha caixa de correos con forma de pirámide, pero que ao mesmo tempo incorpora na propia peza a persoa que está visitando esa peza, a, a, a todo o público espectador, a arquitectura da cidade da cultura, a contorna natural e a cidade de, Santiago. Esa era a intención, non? reflexar e incorporar a todos os asentes que intervenen na peza. Unha exposición interactiva, porque podemos actuar con esa peza. E como, e como facemos? Eh, nos dicimos que a peza xa actúa moito antes de escribir un medo e depositaro nese caixón de correos. No momento que as persoas len as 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 frases na que están gravadas a a auga no no aceiro inoxidable da da pirámide, eh, se, se está activando unha reflexión na nosa mente que nos eh, leva a preguntarnos sobre cales son os nosos medos. Eh, no caso do camiño tamén nos gustaba eh, facer ese vínculo porque realmente o camiño día pois eh, as persoas as leva a facer ese camiño por moitísimas eh por moitísimos motivos ou por moitísimas cousas, pero sí que é certo que é un camiño tamén de superación, en ese camiño de superación os medos tamén, afrontar eses medos tamén eh digamos que ten, ten relevancia, non? eh, por iso decimos que deposites ou non o teu medo, a peza xa está activando en ti unha reflexión que é o máis importante da peza. Moi ben, eh, pues, señor Lorenzo, en que momento nos atopamos da cidade da cultura? Houve unha fase na que se construiu, unha fase na que eh, se lle deu, eh, digamos, unha posta en, en marcha, e agora, neste momento, en que estamos, que lle falta, que que te, eh, que hai que seguir facendo. Veixo que as dúas pois, exposicións sim. son eh están tendo moita eh moita aceptación eh, creo non non teño datos, non sei se si, si podedes ter da xente que pasou por cada sí. unha da, da das exposicións, pero bueno, creo que son eh que que son moi demandadas e moi vistas. Pero que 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 lle falta neste momento? que, que temos que facer na cidade sí, da sí, Pero an antes, de responder, se me permite, así que, con respecto a Reveladas na Paisaxe, que, como comentaba Paula, é a segunda edición, precisamente foi un proxecto que vimos interesante para eh, activar un proxecto cultural, artístico, neste caso, na no contorno da, da cidade da cultura, é dicir, no, no bosque de Galicia, que en outros, claro, en outros espazos, é dicir, fora do, da, do, do lugar habitual que é o Museo Centro Gallas, e tamén das Torres Gellu, que obviamente tamén as empregamos para moitísimas actividades artísticas, fundamentalmente artísticas. Non? Pero con respecto a que preguntas, eh, está claro que nove anos despois, que se van cumplir dentro duns de días, eh, a cidade da cultura agora mesmo ten que enfocar outros retos, e os retos é a próxima década que está por diante. Entón, eh, por outra banda, está a punto de rematar a urbanización arquitectónica do, do Gaiás, coa construcción do quinto edificio, que non era o que estaba previsto, senón un, un edificio que pensamos que na situación actual é útil, é sustentable, é útil para Galicia, sustentable desde o punto de vista dos orzamentos que se deben manexar para poder rematálo, ese edificio Fontán, que estará rematado o ano que ven, se todo vai ben. E entón, claro, con vistas a ese reto dos, do, do, da próxima década, noso que xa formulamos a semana pasada é a redacción para estes próximos meses do novo plan estratégico que ten que ser o segundo e que enfoque a a, a década dos anos, do, a terceira década deste século que empezamos o mes que ven. Tendo en conta ademais eh, que por diante temos ese horizonte do 21 do Xacobeo, temos dous anos santos moi próximos aí, 27 e 32, e sobre todo temos tamén o reto que temos todas as administracións públicas e todo o planeta e todas as persoas eh, dese ano 2030 cos objetivos de desenvolvemento sustentable da, da ONU e e no que estamos implicados todas as administracións e todas as persoas. Non? O sea, estamos falando do 2030, sí. entón vemos de moito futuro. Eh, vos vedes de futuro a, a cidade da cultura como espazo expositivo, como espazo de, de cultura? Manuel. Bueno, creo que neste momento xa ten unha oferta cultural que está moi consolidada non só so en Galicia, sino en... Perdón, non só so en Santiago, sino tamén eh, en Galicia, é dicir, con xente acudindo a moitísimas actividades diferentes e, aparte, como un espacio que ten moi diferentes usos. Entón, eu creo que a cidade da cultura xa é unha realidade e, e, e creo que efectivamente o debate está en hasta onde, hasta onde queremos que chegue a cidade da cultura. É dicir, como queremos que funcione dentro do sistema cultural galego, ten, tanto internamente como, como unha parte que para mí non é desdeñable, que tamén a súa imaxe externa. mellor estou moi mediatizado pola exposición que acabo de facer. Bueno, pero, pero, pero podemos decir que eh, de, ti estuveches fora de Galicia. Claro, meu, eh, meu eh, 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 que, que, eh, que nos cidade ten... da, da a cultura foi un reclamo, non? Claro, e que me dou conta tamén do potencial exterior que ten, que eu creo que tamén é, un, é unha vía de traballo moi interesante para, para a propia edificio no, no, digamos, nos, nos, primeiros, nos próximos anos como unha forma de proxectar a cultura galega exterior tamén. Paula? Pois eu creo que o okay, que lle máis lle pudo costar a cidade da cultura, no sei o arrín que tamén con todas as, bueno, as polémicas que poudo que poudo haber, eh, foi buscar a súa propia identidade como institución. Eu creo que agora xa está nunha liña na que a súa programación responde a dita identidade, non? Creo que exposicións como a de Manolo Gago amosan que si sí hai un público que demanda esa esa oferta cultural máis alado do público visitante que ven de fora que é xa indiscutible que sube a a Cidade da Cultura, pero que tamén hai unha chea de proxectos aparentemente máis pequenos eh que tamén atenden a artistas máis novos, a artistas da da contorna galega, eh que xa está sendo tamén motor para proxectos culturais e non sóamente culturais, para ofertas de de emprendemento, xa é un punto tamén de referencia en formación. Creo que xa atopou neste momento a súa identidade. Eu non sei se o mellor a ser... Non quero ser de... de, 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 de como vos diría? eh, eu vexo a cidade da cultura desde calquera sitio de Santiago e quedo impresionada. Desde, desde cerca da miña casa, vese e sempre que vai xo a xaela, digo, oh, que bonito, non? É unha maravilla vela desde fora, ademais creo que xa está integrada na, na paisaxe da cidade, que se poden comparar, como se comparou algunha vez, as dúas as, a eh, Catedral de Santiago, as, as torres da Catedral, que as torres da, da cidade. Pero eu sigo pensando que está un pouco separada do que é eh, a o que é Compostela. Había un, un proxecto de facer un telesférico que unira a zona a zona bella, a zona histórica, co, co Gallás. Eu creo que sería que, que estaría ben, creo que non se podía facer por temas técnicos, vostedes saberán máis disto que, que eu non sei. Era un proxecto que a min parecía me moi interesante, podía ir a tomar un café a, ao Gallás e volver a, a zona bella en 5 ou 10 minutos. Non sei en que quedou eso, pero que si sí creo que sigue un pouco apartada do que é eh, a cidade en sí e, de, e dos visitantes. Si, sí, ben, eh, decir, todo o que se xa favorecer a mobilidade e o acceso, a accesibilidade a da cultura é, é positivo, non? Conseguiuse coa P9, coa, coa entrada e a saída da autoestrada, importantísima, porque a volta que a quedar para, para acceder a a cultura era complicada, cando un viña pola, pola P9, está conseguido xa esa accesibilidade e a verdad que vemos que os fluxos de, de comunicación a través do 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 vehículo pues está aumentando unha maneira considerable Coa cidade hay que hai que tamén seguir nesa, nesa senda de favorecer o acceso peonil que é moi importante o acceso terrestre, o acceso eh bueno, terrestre ou a través dun vehículo non eh contaminante, a través dun vehículo de que non sexa de motor eh, y, e tamén favorecer o transporte público, é dicir a mellora do iso son retos que temos e que deslogo hai que encarar eh pero tamén coa tranquilidade de, do, dos anos de, de, da, da consolidación da, do proxecto como unha referencia que todo o mundo se acoñece antes eh, pois era moi difícil, case había que explicarlle cun mapa xente como chegar hacia a cultura, hoxe prácticamente todo o mundo sabe como chegar eh, hai que seguir mellorando a accesibilidade eh? de todas formas, outras propostas como a que comentas ti a ver, eh, Santiago é cidade de patrimonio de humanidade e hai que ter cuidado coas propostas que se poden facer na medida en que non vayan producir de efectos negativos no outro tipo de, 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 de reconhecementos e de, de, de situacións que son moi positivas para a cidade e para, para Galicia. Non? Eh, pero, bueno, ese, ese é un reto que ten que estar no, no plan estratégico que empezaremos a redactar nas próximas semanas. Xa. E vos que opinades? Que está fora da cidade? Que está xa integrada na cidade? Eh, eh, desde o meu punto de vista, é eh, dicir, eu observo, por exemplo, eh, durante estes meses me fundando conta de como eh, observo moito máis integrado do que eu mesmo podía pensar. E me explico, é dicir, eh, eu antes quizás non tiña tanta percepción de, da cidade da cultura como un lugar o que moitas veces os composteláns iban a pasear, incluso cando os edificios están pechados. E a verdade é que me quedou moi sorprendido últimamente con un uso que quizás non é moi explícito, porque non está vinculado ás formacións culturais, pero que, sen embargo, é, é, moi, é moi real. Non? Entón, Eh, creo que a propia cidade se terá que ir facendo tamén o edificio, encontrar os seus propios ritmos, e ainda que existen, obviamente, certos problemas de conectividade que van a ser moi difíciles de salvar, é dicir, porque hai un espacio como as Brañados Ara, un periférico, hai, hai toda unha serie de, equipo, polo medio que crean, digamos, certas dificultades, tamén a propia cidade acabará facéndose a como ten que ser a súa relación con este novo equipamento. Non? E, e por eso digo, dicir, a, veces a veces, a miña sorpresa nestes meses é ver eses fluxos quizáis non tan esperados nos que os propios cidades se van apropiando do espazo ou seu xeito. E tamén será moi interesante ver como eso vai sucedendo no futuro. Paula? Pois, un pouco concordo co que acaba de dicir Manolo. E, ademais, bueno, eu creo que cunha boa programación va xerando ese fluxo continuado de que a xente sabe que suceden cousas na cidade da cultura e, e vai incorporando a propia institución a súa axenda. Ainda así, eu creo que hai moita xente tamén que vai a facer deporte é dicir, coñezo moita xente que vai a camiñar e que vai a correr por, toda, por todos os camiños que todas as sendas que recorren o bosque eh, eu creo que pouco a pouco estará cada vez máis, máis integrada pero sí que insisto en que unha programación estable continuada con liñas de acción que incluían a toda a cidadanía é a mellor forma de poñer na túa senda esa institución. O Xacobeo é unha grande oportunidade tamén para a Cidade da Cultura. O Xacobeo que vendo o 21, e os próximos xa falamos aí, creo que dúas exposicións despois da Una. da de Manuel Galicia de Nos a Nos sobre a asera, eh, aceleración e a revista Nos. E tamén Galicia o Futuro, eh, Galicia futuro uh -huh. que será de abril a setembro do 2021. Uh -huh. Hai máis eh, proxectos? O... Sí, bueno, este, este estrés o que o comisario Manuel Gago e os dos que acabas de comentar forman, digamos, unha tríada de tres exposicións vinculadas directamente Xacoveo. co Xacobeo. Na medida, non, non tanto porque a temática sexa estritamente xacobea, como non, non é neste caso, e, senón que son tres exposicións que nos permiten articular un certo discurso, un certo relato de Galicia no mundo, e, e de, do pasado, do presente e do futuro. Non? Un poquinho eh, un poquinho sería a conexión teórica alrededor do Xacobeo e, e alrededor do Xacobeo por ser tres grandes exposicións que nos parece que marcan un, un momento eh, cronolóxico importante que é alrededor desa de data do 21 que vai ser o próximo ano santo. O ano que ven, eh, efectivamente, ademais de Galicia de nosa nos a eh, nos, que vai celebrar o centenario da revista e da xeración nos, temos tamén unha gran exposición que vai ser a do centenario de Isaac Díaz Pardo, se va a realizar o bueno, centenario de ser o ano 20, ano que ven, e vamos tamén facer unha exposición que, bueno, pensamos que vai estar a altura da, da importancia da, da persoa, da figura de Isaac, eh, pues, eh, no, que foi a, a Galicia o século XX e, e unha parte pequena do XXI, pero tamén estivo presente Isaac. Non? digamos que esa a nivel expositivo e depois Galicia Universal é un título absolutamente provisional, porque vai ter outro título despois definitivo. É que xa está no mundo é Universal É moito, non? Non sei que dimensión sí. Llevamos a dar a esa exposición. Perdón, Galicia Universal, perdón, Galicia Futuro. futuro. Galicia Universal xa foi. Foi exposición por eso de dos de... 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 fondos da banca Os fondos artísticos da banca da fundación. Galicia Futuro, título provisional que viete, pero bueno, pero que tamén ten un poquinho esa idea de estamos aquí, Galicia de nos a nos o que nos vai permitir é trazar un, un discurso sobre o que foi a revista de aseración nos e un poquinho de, de ese nos, da revista nos a nos hoxe na actualidade, todo o que significou eses fios que se foron tecendo se foron eh, labrando a partir da aseración nos e da revista nos ata hoxe e con Galicia Futuro xa digo, título provisional, o que queremos é ver que o futuro, ser moi listos moi prospectivos E, é dicir, da Galicia actual, bueno, da Galicia no que será cando se inaugure a exposición, que nos depara o futuro en moitos aspectos diferenciados da, da nosa realidade social, económica, tecnolóxica, científica, en fin. E non se pensou facer un museo da, eh, nese espacio? Porque creo que, que podemos ter un museo permanente. Hai doacións, hai doacións de, no, eh, de, de libros eh, e de, uh -huh. de osetos. Non podemos facer un museo desa Galicia futura? universal no mundo. En Galicia, bueno, a ver, museo podemos facer prácticamente de todo, porque eu creo que no mundo hai museos prácticamente de todo. Eh, un museo de cara ao futuro, decir, un museo é un elemento, é un lugar de conservación do saber, non? É dinámico, De conservación, eh? efectivamente. Pero a finalidade dos museos, cando cando laceron foi a a conservación do saber, ¿no? Uh -huh. Claro, conxelar o futuro nun museo Pues pois, bueno, pode ser un pouco, non sei Acabido. se anacrónico, moi atrevido e <laughs> moi arrisca, arriscado, A que lle toque, no, en principio, mais, en principio cando se fixo a reflexión do doutro do plan o do primeiro plan estratégico eh falouse este tema, decir de, claro, porque ao final eh, ter un museo que se teña unha colección permanente e un espazo, pois pues, mes ou menos grande ou pequeno para ten exposicións temporais é moi doado. Pero esa non era a idea, a idea non era ter un museo cunha colección ou cunha exposición permanente, senón o que nos daba a pé esas tres plantas do eses tres andares da, da, do Museo Centro de Allades, era poder facer este tipo de proxectos pois non poderíamos facelos e xa digo, museo, o Museo Central de Valladares podía, ser, podía albergar algún tipo de colección permanente ou exposición permanente pero non nos parece i, i, que se xa algo que, que necesitemos. Que demandes, non que é mellor ir, ir facendo exposicións como a de Manuel. En hai detalle, de... hai unha, hai unha... En Bruselas abreu hai un, hai un ano a Casa da Historia Europea que é un pouco unha reflexión alrededor da, do que significa a identidade europea. E, e eles chegaron tamén un pouco a mesma idea de que, digamos, un ten un diseño moi modular que está cambiando continuamente, porque lle resulta moito máis flexible a hora de poder contar un relato tan, tan diverso de, como, como pode ser a propia, a, propia, a propia idea de Europa. Entón, traen algúnas pezas, son moi singulares, eh, pero as vanas cambiando. E, realmente, eso te permite moitísima versatilidade nun museo que creas pois, na, no, no século XXI, que todas as grandes pezas están xa en coleccións existentes. Xa, xa, xa teñen entón, museo propio, non? Sí, no? entón, claro, bueno, creo que permite outras cousas. Bueno, vamos entón eh, a volver ao presente, falar un pouco das vosas exposicións, eh Galicia un relato no mundo. Eh vai ben de xente, eh pero cal por que non podo deixar de ver esta exposición? Bueno, pois pues, eu creo que eh, eh a exposición está indo moi ben, respondendo primeiro o que dicías, estamos moi contentos de como está indo, é dicir, ose, creo que hoxe asunta, pois, pues, publicou un pouco as primeiras cifras do primeiro mes, que son 12.000 visitantes, o cal é unha cifra tremendamente elevada, e creo que un pouco a cifra máis alta que tivo bota agora as, as, exposicións na cidade da cultura. É, é certamente, a verdade, que cando vas ali o ves, é dicir, é, chamate a atención, pois que hai moita xente por todas partes. E eu creo que en parte veñen por certa sensación de que eh, é unha oportunidade para ver unha chea de pezas que están dispersas polo mundo, que están, de alguma forma pertencen case ao ADN da identidade da cultura galega eh, que son pezas como moi indispensables eh, do que é o noso traxecto como povo ao redor da historia do mundo e que por primeira vez se reúnen e que é difícil ademais conseguir sacar todos os seus países eh, poder traerlas aquí entón eu creo que en parte veñen para poder experimentar e estar eh, e, e coñecer de primeira man pois alfaias da cultura universal que teñen que ver con Galicia e que se reúnen pois nunha pasión única. Cale a que a peza que costou máis de, eh, que chegar aquí? Houve moitas cabaras que as xestións foron complicadas, pero quizáis unha, se unha das pezas máis complexas foi a Biblia Kenicot, que é unha Biblia feita na, na Coruña, rematada en 1476, que poden ver aí, que se considera un dos manuscritos máis fermosos da, da, da Idade Media, é unha absoluta, desde logo, de, da cultura xudía, e, e que era unha especie como de, de bella demanda ou bella, bella querencia que tiña moita xente no mundo en, en na cultura en Galicia alrededor de, da posibilidade de que esa peza tan maravillosa creada na Coruña que de repente nos desafiaba porque nos amosaba unha, unha Galicia que quizáis moitos descoñecemos pois pudera volver e como estamos falando unha peza que está na Bodleian Library en Oxford na biblioteca Bodleian e que eh, hai que dicir que que digamos os directivos da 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 biblioteca acolleron desde o primeiro momento con moitísimo interés a, a proposta, pero foron necesar unha negociación bastante complexa en termos de seguridade, de traslados, eh conservación da peza eh, pertinencia da peza no discurso expositivo. É dicir, houve unha negociación moi complexa para conseguir traer pois esta peza, pero desde e fai que nos sintamos pois moi orgullosos, porque ao final é o retorno dunha, dun obxeto maravilloso da cultura universal que foi producido aquí no noso país e que é que e por avetares da propia historia tivo que marchar. Para nós foi como de algunha forma reivindicar a esa parte de galegos que tamén tiveron que marchar con ela. E podemos decir que Galicia está en todas partes do mundo. Sí, a verdade é que eh, nos partimos, eh, vou te dicir o secreto, partimos de unha selección de 700 e eh, pico pezas, é dicir, unha... Que <laughs> cantos países hai no mundo? Empezamos, empezamos por aí, sabíamos que non íbamos a pedir 700 e pico, pero falamos dunhas posibilidades de que empezamos movéndonos un abanico, eh, e certamente, cando, cando a Consellería me propuso facer a exposición, a primeira vez que fun a ver as vas plantas con ollos de comisario, dixen, meudos para encher isto, Eh, 15 días despois, pol ás plantas e dixen non nos cabe. Temos <laughs> que atopar un puto intermedio entre unha e outra. Eh, eso, o que significa que o rastro de Galicia documental de obsetos, eh, sobre todo de relatos e de historias, está disperso por moitísimos países e moitas veces moito máis alado que podemos imaginar. Que é o fenómeno migratorio, é dicir, a historia de Galicia, a trasectoria de Galicia, é a inmigración, é o gran fenómeno do século XIX, século XX, pero o que nos queremos contar na exposición é como a inmigración é parte dunha historia moito máis grande e que empeza moito máis atrás. Que xa non é non en do do século XIX do XX, senón desde desde a de época de Berogán. Efectivamente. Vale, de tamén destacaría de todas maneiras a exposición a parte interactiva tecnológica. Sí. Esto, creo que houve aí un un especial cuidado en en tratar esa parte para, bueno, para que a exposición se unha experiencia, unha experiencia tamén un pouco diferente, No Claro, nos intentábamos eh partíamos da base de que intentábamos concebir unha exposición dalguna forma como serán as exposicións dentro de Dezanos. anos. É dicir, en que medida podíamos forzar a tecnoloxía ou provocar a tecnoloxía para que fose capaz de crear unha relación moito máis inmersiva coas pezas. É dicir, moitas das pezas que nos traemos son pezas que en sí mismas valerían para falar delas con moitísimo tempo, que teñen asociadas a elas historias humanas, eh, implicacións histori eh, implicacións socioculturais, eh, se conectan con grandes episodios da historia mundial. Eh, entón, eh, a mín como comisario sempre me preocupa moito que moitas veces as pezas que por a súa natureza teñen que estar custodiadas, en vitrinas e cuidadillas, son como se si tuveramos pasaros nunha gai online. É dicir, é unha lástima que as pezas non podan falar, que non podamos desenvolver unha relación con elas empática, emocional, máis próxima. Entón, aquí decidimos facer un esforzo para intentar romper esas barreiras. É dicir, facer que, de alguna forma, as pezas nos conten a súa historia. E para eso, pois, desenvolvimos eh, unha serie de tecnoloxías, hai que decir que o desenvolvemento tecnolóxico que en moitos casos é, é pioneiro a nivel europeo, eh foi feito en Galicia e foi feito coa premisa de que a túa relación coa tecnoloxía fuera moi natural, é dicir que a exposición falase contigo, que soubese cando algo te interesaba a partir do teu corpo Entón, boa parte do desenvolvemento tecnolóxico que fixemos foi con que ti, co teu corpo, a exposición te vai ir presentando capas de información. E, de alguma forma, eso vai ser parte da experiencia. É dicir, que non todo está nunha pantalla, sino que as cousas suceden cando te, te acercas a elas e desembocas eventos, acontecementos, faz que mundos teñan vida. Ese tipo de cuestión. con cuestiones. esa exposición? A idea, é un pouco a idea. Igual que interactuamos tamén, capeza de, de, de Paula. Que vamos a facer con todos esos medos? porque bueno, pues... esos medos están todos dentro desa de peza e creo que es eh, que vai a ser itinerante, non de aquí marchará a algún lado. A esa é a pequena sorpresa de que esa xente que non chegue antes do 5 de xaneiro hacia a cultura igual ten ocasión de vela outro lugar, pero bueno, como toda sorpresa terá que agardar o seu momento. Eh, bueno, as pezas da Alicia en moitas ocasións son interactivas coa xente, pero bueno, neste caso eh custodian eses medos Eh, non vamos a facelos públicos non vamos a curiosear neses medos sino que vamos a custodalos e vamos a protexelos de algún xeito, non? Para que esas persoas que depositaron aí em esa eses medos esas teimas eh poidan quedar tranquilos e tranquilas de que de que van a estar aí custodiadas. Eh dentro desa intera, interactividade co, co co espectador, como falaba Manuel dentro eh de Reveladas na Paisaxe, as tres propostas son tamén moi moi interactivas, non? A, a proposta de Pablo Barreiro, comisaria da Bolsa tam, Donoso NOSA, tamén tamén eh, fai que a xente percorra entre esas pezas eh, que de alguna forma son calcos ou Ou, ou, um, si, bueno, son, son desdobres de, de, de pezas do barroco do centro de Santiago fa esa de relación da de, de, de Santiago coa cidade da cultura eh, si sí que podemos tamén ver nas imases e que interaccionan tamén co, co espectador nesa fragmentación en esa descontextualización desas, desas pezas e a, e a obra de Clara Montoya, comisariada por Monse Pís, eh, plantea unha especie de, de relación coas constelaciones cións eh, situada no meridiano, situada tamén eh, nun punto no que a cidade da, a de cultura e a túa traseira, pero a cidade de Compostela e eh, a escenografía que tes ante os teus ollos, a mellor escenografía é eh, que a través de, de unha serie de altofalantes colocadas nunha serie de, de cadeiras de madeira ti situando en cada unha das cadeiras e vas coitando unhas cadencias eh, de coros vocais que falan desa eh, distancia eh, ou alosamento coas estrelas é un concerto de estrelas entón, bueno, o espectador realmente completa as tres pezas coa súa presencia e coa súa interacción Bueno, a mín quedame claro que só con estas dúas exposicións eu vou a ir á a, a, a Cidade da Cultura bueno, eu vou á Cidade da Cultura pero como vendemos esta Cidade da Cultura fora de Galicia? xa, xa para rematar, xa non só fora de Galicia sino a nivel internacional Uh eh, -huh. non é fácil, eh? por eso, por eso. Hai moitísimos proxectos en, en, en Galicia e no resto de España que, que están tamén interactuando co, co exterior. Efectivamente, neste, nestes anos da Cidade da Cultura é certo que houve un esforzo durante estes primeiros nove anos de, de vida por consolidarse en Galicia. Es decir, necesitábamos, de alguna manera, depois de todo o que pasou, de todo o que o debate, a discusión e, bueno, os puntos de vista eh, diferenciados que aínda existen sobre o a propia cidade da cultura, a noso que nos pareceu é que a cidade da cultura teña que legitimarse, teña tiña que asentarse, tiña que buscar o seu sitio, a súa identidade, como comentaba antes Paula, e de aí ofrecerlle a cidadanía, a de Compostela e o resto de Galicia, e os visitantes, que cada vez nos visitan máis, en maior medida, pois pues, algo, un discurso, un relato, unha narrativa que fose pois pues, algo que, que de alguna maneira que se pudese entender e que justificase a propia existencia da, da cidade da cultura. No, nos pensamos desde, o, desde a Consellería que esa, ese proceso está xa consolidado. No sentido de que hai programación estable, temos un fluxo de visitantes tamén estable, eh, estamos, bueno, este ano, temos a, os datos a semana que ven deste ano, que prácticamente serán os que, bueno, de alguna maneira nos cadren no que vai ser a memoria ti desde este ano, estaremos en 5 millóns de visitantes desde o ano 11 ata hoxe, 5 millóns. Estamos 800 e pico mil visitantes por ano. É dicir, nestes momentos a, a cidade da cultura tensa esa consolidación, co cal pensamos que a partir de agora hai que ir a novos retos, hai que ir a, novas, a, novas, a novos proxectos de un deles a internacionalización máis evidente, é dicir, proxectar a cidade da cultura fora de Compostela, eh, no resto de Galicia ten que estar presente de alguna maneira, haberá que ver como, e tamén fora. E, desde logo, con exposicións como a de Galicia un rato no mundo, eh, vemos que hai xa, igual que outras exposicións que se foron producindo longo destes anos anteriores, hai unha rede de contactos, hai unha rede xa de alianzas, unha rede de complicidades, somos coñecidos en gran medida cando eh, se pide unha peza para unha exposición, como Manuel acaba de comentar agora, pois pues de unha maneira ninguén ten que andar buscando de que, de que se trata isto, non? Da cidade da cultura. Hai un proxecto arquitectónico, hai un proxecto cultural, hai un arquitecto que é coñecido internacionalmente como Peter Eichmann, entón non hai que estar investigando moito, non? É dicir que a cidade da cultura ten xa o seu, o, seu, o seu nome, pero agora o que falta é... A súa personalidade. Sí, agora o que falta é proxectarse maior medida a nivel internacional. Bueno, pois con esa proyección e con estas dúas eh, mostras que na actualidade podemos, eh, podemos ver despedimos, despedimos este faladoiro pero claro, invitando a todos os espectadores a que vayan á Cidade da Cultura, que vayan hoxe e no futuro, porque ten moito futuro, non? Por suposto Pois, hasta, hasta outro día Grazas a ti